Lle propusemos así varias cousas, incluso que falara do que a él lle parecera, pero ao final, polo momento así que estamos a vivir, pois queremos que fora algo sobre a degradación das institucións actuais, sobre a regeneración democrática, sobre diferentes posibilidades e, bueno, un pouco que nos dera o seu punto de vista. Xa sabedes que que se dedica a análise política, que ten moitos traballos publicados, que escribe habitualmente en Tempos Novos e, bueno, que ten colaborado con diversos medios de comunicación, con el extinto El País, edición de Galicia, e, bueno, que sempre é interesante coñecer o seu punto de vista. Así que, nada, moitas gracias, Manolo. Eu quería, pois, de alguma maneira, acotar algúns elementos para reflexionar, ¿no? Para reflexionar e cober elementos tamén que nos serviran de reflexión de proximidade respecto do que está pasando, especialmente en Compostela, que tamén é un escenario de degradación da vida democrática, de degradación da institución municipal e de corrupción política en un grado intenso e profundo, ¿no? E que ao mesmo tempo permitira botar un ollo sobre outros aspectos, ¿no? Eu organizei así na cabeza e desde organizar na cabeza isto como se fora un tríptico, entón, como non todo vai ser falar de política, vou empezar falando de cómic e de cine, despois vou facer unha reflexión sobre a conexión entre corrupción política e clientelismo, porque me parece que é un elemento que a veces os presentamos sempre como dúas realidades disociadas e que, sin embargo, traballan íntimamente vinculadas e, de alguma maneira, por decirlo así, rápido e en directo, o modelo de construcción de hegemonía que teñan as distintas forzas políticas, ou as forzas políticas, digamos, máis do sistema, as forzas políticas do bipartidismo, de alguma maneira, eses dos componentes, o componente, digamos, das prácticas políticas que se moven fora da legalidade e das prácticas clientelares están profundamente asociadas a forma que teñen de exercer o poder político. E a terceira cousa, quería acabar así, por falar de alguna cousa nova que non vos sone, porque todo demais os vai sonar, quería acabar facendo un alegato de por que a esquerda necesita facer unha política artesana, que é unha cousa así que se me viu a cabeza estes días. As ideas que nos temos e as ideas que nos transmite o cómic sobre a cidade como espazo de relación política sempre teñen doble modelo, ¿no? Un é Metrópolis de Superman, que é unha cidade luminosa, onde os cidadãos manteñen unha vida honesta e é a sociedade decente, e onde a veces o mal aparece, que para eso existe un superhéroe que trate de evitar. E outro contramodelo é Gotham City, a cidade de Batman, donde de alguma maneira existe a luz do día, implicando aos cidadãos moitas veces unha loita despiadada entre supervillanos e superheróis, é dicir, entre as forzas do ben e o mal. Ás veces é bon que reflexionemos donde colocamos o concello a cidade de Santiago de Compostela. Obviamente non está na cidade da luz, non se parece a Metrópolis e pertence máis ben ao caixón das cidades que hoxe, digamos, serían como Gotham. Para aproximar un pouco máis o tipo de cidade a que vai a funcionar como un pano de fondo de toda a intervención de hoxe, hai que facer outra escolla. Hai que determinar si Santiago en que medida se parece a Sin City, a película que está basada nos cómics de Frank Miller, non sei se a biche disto, que son de velas. Sin City é unha cidade despiadada, está ocupada por xente corrupta, por xente violenta, por depravados sexuais e por depredadores políticos e económicos. Unha cidade onde, por decir unha maneira, a tona do que é a sociedade decente desapareceu. Existe unha lei, existe unha orde, por decir unha maneira, que é a orde darwinista, onde os máis fortes son capaces de impoñerse, e hai héroes e antihéroes, é dicir, que hai xente que aínda, a pesar de estar inmersa nunha cidade absolutamente desregularizada, digamos, sometida á forza da violencia e da coacción
en grado extremo e da corrupción en grado extremo, pois tratan de alguma maneira de sobrevivir, non? Si tentamos reflexionar e dicir que Santiago se parece a Sin City, a cosa é un pouco así bestia, non? No tanto, eu creo que o modelo de aproximarnos a como é Santiago parece máis a outro modelo de cidade que quizás algúns de vos coñezades, non? É Baltimore e que é a cidade que nos presenta The Wire, non? The Wire é unha serie de televisión que seguides que, pois en realidad o que nos conta é unha unidade da policía que se dedica a facer pinchazos telefónicos, e eses pinchazos telefónicos que comenzan con unha trama, siguiendo unha trama de tráfico de drogas, de alguma maneira a través de todo ese fío, das escoitas, digamos, do que non se ve, do que vai por debaixo da capa de normalidade, desa tona de normalidade que ten a cidade, é o que vai construindo as distintas tramas que van, efectivamente, na primeira serie, pois é fundamentalmente o tema da droga, na segunda temporada, pois é fundamentalmente o tema dos negocios, podríamos decir, da economía paradelictiva que se monta alrededor do porto de Baltimore. Na terceira e na cuarta entras a política, a corrupción, a ordenación dos barrios, os servicios educativos, etc. De alguma maneira, Santiago de Compostela é un pouco como The Wire, a película que nos conta, o Baltimore que nos conta The Wire, non? De feito, o que sabemos hoxe, a corrupción que emerxe en Santiago de Compostela é produto tamén, o que sabemos de cerca de 8 meses de pinchazos telefónicos a unha parte importante dos decisores políticos da cidade, non? E de alguma maneira, como ocorre en Baltimore na serie televisiva, debaixo dunha tona, dunha capa de normalidade, de funcionamento máis ou menos establecido das institucións, digamos, a luz do día, pois de vez en cando o que vemos é que existe outra cidade, non? A cidade dos sumidoiros, cunha economía especial, cunha forma de relacionarse o poder, e que eso tamén, de alguma maneira, acaba marcando a morfoloxía do que está por encima da cidade real, non? De vez en cando esa capa de normalidade se rompe, cando se resquebraja, pois é cando eso que lle chamamos crimen, porque nos mostra o que está debaixo, e de alguma maneira en Santiago de Compostela, no último ano, pois asistimos non só a unha ruptura de esa capa de normalidade e de decencia e funcionamento honesto, e por un punto, sino por moitos, non? Digamos, Santiago foi como se de repente moitas das cousas que estaban ocultas abrellase, non só no Concello, tamén na Catedral, no Cabildo e todo. De alguma maneira estamos descubrindo a existencia dunha cidade para moitos dos compostelanos descoñecida. Pois Santiago basicamente son dúas cousas. Na súa condición de capital de Galicia, unha capital das élites, que se convocan e se centralizan unha boa parte dos poderes significativos de Galicia, desde a Xunta e a Administración Autonómica a Universidade de Santiago como centro de coñecemento e intelectual, e a simple representación de quen está, digamos, quen se senta ao redor do que é a Praza do Obradoiro xa nos dá un pouco a idea da cantidad de poderes que ten a cidade. Temos a Igrexa como un poder medieval, pero que todavía sigue sendo determinante na conformación de valores. Temos o Concello, temos a Presidencia da Xunta que ten ali a súa sede, temos o Consello da Cultura Galega, temos a Universidade de Santiago de Compostela. Santiago basicamente é unha cidade das élites do país. Non todo o poder político, non todo o poder económico está aquí. Hai outras cidades, e moi significativa a cidade da Coruña, que atesorou tamén durante moito tempo un grandísimo poder, que deu pé tamén a existencia dun lobby que marca e que ten, digamos, o seu centro ao redor do que era a entidade financiera, diríamos, casi distinta, que era Caixa Galicia, con vinculacións moi fortes co sector da construcción, pensa en Jove ou en Martinsa, ou a Voz de Galicia como gran medio de comunicación do país, etc. Existindo eso, en outras partes de Galicia, digamos que onde todo cristaliza de alguma maneira, a capital das élites é Santiago. E a capital das élites, e tamén é, como dicen os periodistas económicos, tamén é o parqué, como eles cando falan da bolsa, pois tamén é o parqué do mercado de favores, non de valores, o mercado de favores. Vinculados ás distintas administracións, hai un entorno que funciona fundamentalmente no marco do tráfico de influencias, do intercambio de favores, de axudar aos amigos, do comisionismo, etc. Esta segunda parte
Santiago de Compostela como mercado de favores, como gran parque, onde operan os brokers da influencia política e da influencia, digamos, as persoas que actúan de mediadores, se chama comisionistas, entre o mundo, digamos, da política, das decisións políticas, e o mundo da empresa, das grandes corporacións, incluso dos medios de comunicación, crea unha complexidade bastante grande na nosa vida. Por que agora? E por que non hai 4 anos? Pois fundamentalmente porque Santiago ten outra peculiaridade, non é única en Galicia, pero Santiago foi un coto, desde o punto de vista municipal, non gobernado pola dereita, excepto nos primeiros anos da democracia, onde estuve a Unión de Centro Democrático gobernando, hubo unha sucesión de gobernos do Partido Socialista en solitario ou en coalición co Bloque Nacionalista Galego, que fixo que a administración local, digamos, o territorio que sirve de base a capital das élites e a mercado de favores non estivera ocupado polo Partido Popular. E iso explica, de alguma maneira, alguna das cousas máis rechamantes que hai do noso episodio de Guayar, non? Que pasa nos pinchazos telefónicos. Os pinchazos telefónicos que o que desvelan é unha actividade absolutamente enfervorizada, non? Moita xente dice, pero como puderon facer tanto en tan pouco tempo, non? Pois puderon facer tanto en tan pouco tempo porque, efectivamente, desde o momento que derrogan as eleccións por esa marxe exigua de 13 votos, o que ocorre é que hai toda unha serie de forzas económicas e axentes da cidade que non estuveran facendo negocio. E, de alguma maneira, o que se abre é o espacio municipal como un espacio de negocios, fundamentalmente. E unha boa parte desa xente que, pensade en constructores, pensade en xente que ten empresas de servicios, etc., que non era un actor que interactuaba, é dicir, non tiña contratos con a administración local ou non podía facer negocios ou non os fixera, estuvo durante moito tempo facendo do Partido Popular a súa opción política, fundamentalmente porque era a ganzúa que lle permitía abrir ese novo mercado para as súas expectativas. E, por outro lado, unha das cousas que demostra máis claramente a politoloxía hoxe é que os gobernos, o seu gran poder non é tanto poder executivo como poder relacional. O poder executivo é poder facer cousas, pero o poder relacional é poder interconectar distintos poderes e resolver eso. Por lo tanto, hai tamén unha parte dos antigos concesionarios que traballan nas administracións socialistas ou logo do bipartito que tamén se poñen a disposición dos novos gobernantes para facerles saber que eles están en eso e que cales eran as condicións de explotación existentes naquel momento e como esas condicións de explotación se poden actualizar de acordo con os novos gobernantes. Digo todo isto porque isto explica en certa medida por que eses pinchazos funcionan dun modo tan expansivo, e como en moi pouco tempo vemos como se procesa unha concesionaria, a xente vinculada a unha concesionaria histórica da cidade como Coagés, ou como se implica moita xente a través da trama de operación Pokémon, vinculada fundamentalmente a prestación de servicios de moi diverso estilo, desde limpeza a servicios digamos, medioambientales, a servicios de distinta característica. Por lo tanto, esa, en gran medida, por que irrumpe, por que se produce a irrupción, digamos, este boom da corrupción en Santiago de Compostela, eu creo que ten que ver con eso, ten que ver de alguma maneira, porque para unha boa parte de forzas que quedan nunha situación periférica, pero que son moi poderosas, porque esas mesmas xentes de alguma maneira están ligadas todas teñen enfiadas por unha conexión con o Partido Popular, con forzas económicas de carácter conservador. De alguma maneira, aquí o que se produce desde as eleccións municipales, desde o seu punto de vista, é a apertura dun novo mercado para facer negocio e, por lo tanto, ese mercado, digamos, non funciona a luz, sino que funciona fundamentalmente nesa capa profunda, nesa capa do sumidoiro da cidade de Santiago de Compostela. Por lo tanto, a nosa
a nosa ciudadanía, a nosa cidade, a Santiago de Compostela, de alguma maneira funciona como eses dos mundos interconectados. E a segunda cuestión, o segundo bloque de cuestións sobre os que quería chamar a atención, é que esa forma de combinar o que, digamos, hai dúas formas básicas de clientelismo, non? Hai o clientelismo que asociamos os caciques, non? Este clientelismo de carácter territorial, de proximidade familiar, digamos, por entendernos, o clientelismo parroquial, que traballa con entornos coñecidos e un funcionamento donde os actores se coñecen, é dicir, que é un caciquismo face to face, non? Todo mundo sabe na provincia de Ourense quen é Baltar, e Baltar sabe quen é quen en toda a provincia de Ourense. Por lo tanto, é un grado de conocemento moi directo, é unha modalidade, pero a par que se vai desenvolvendo esa modalidade, digamos, histórica, de caciquismo familiar territorial, por chamar de alguma maneira, se desenvolve tamén outra forma de clientelismo, que é un clientelismo de empresa. Un clientelismo de empresa donde a vinculación das empresas que as administracións non só xeneran beneficios para as partes desde o punto de vista económico, sino como tamén as propias empresas actúan como elementos de construcción de hegemonía. É dicir, cada vez é máis común que os empresarios recorden aos seus traballadores que ben nos levamos con este goberno ou con esta administración, non? Hai un caso típico e moi sonado o de Gealsa, non? Jesús Alonso, dono das conserveiras, que cando había eleccións municipales dixo que se podía ganar o bloque en Boiro, pois que levantaba a fábrica e había que cerrarla, porque era unha administración que nos levábamos mal, non? A empresa levaba mal. De alguma maneira, estas dúas modalidades de caciquismo ou de clientelismo político e económico funcionan simultaneamente en moitos espacios. A Gürtel, por decir unha maneira, é fundamentalmente unha expresión do que é o clientelismo de empresa, porque eles fan negocios, pero unha boa parte do traballo que realizan está posto non ao servicio só do enriquecemento personal dos membros da trama ou da asociación ou da Casa Gürtel, sino tamén prestan servicios ao Partido Popular no ámbito da comunicación, nas gestións, etc., que permiten que o Partido Popular teña unha política pública atractiva e moitas veces financian obxectivamente durante as campañas electorales todo o que é a logística de publicidade, de propaganda, etc. Por tanto, estas dúas, Gürtel é indicativo do que poderíamos entender por clientelismo de empresa e o clan Baltar, posiblemente, unhas expresións máis acabadas do que hai. Como opera todo isto? Hai unha cita de Antonio Gramsci que a min recordo moito esta época. Ela escribiu nos anos 30, pero sigue tendo plena vigencia. El di que entre o consenso e a capacidade que ten calquera forza política de convencer os demais para que fagan as cousas de acordo cos valores, as ideas ou as políticas que esa forza política ten, digamos, entre o consenso e a forza, a capacidade coercitiva que tes tamén para poder facer eso, e iso fundamentalmente ten que ver ca capacidade, digamos, de imprimir violencia. Entre esas dúas cousas está a corrupción e a fraude. Esta corrupción e a fraude fundamentalmente en situacións nas que a hexemonía, a capacidade de liderar a sociedade por parte desa forza política non chega con que o faga non o pode facer sobre o uso da forza. Unha situación democrática non é legítimo eso, non o pode facer a través do convencemento, o convencemento positivo, non a capacidade de convencemento, e entonces operan outros elementos de alguma maneira que permiten superar esa situación, digamos, problemática que ten para que alguén goberne. Esa situación problemática a principios do século era o fraude electoral, calquera que se achega a literatura do que era a España da Restauración, a comezos do século XX, sabía que os pucherazos eran sistemáticos nas eleccións, a disuasión de que se presentaran candidatos. Eso, digamos, que é unha fórmula que hoxe non adopta históricamente, non se manifesta igual, pero a outro elemento, digamos, outro instrumento que é a corrupción, sigue sendo un elemento fundamental para engrasar as políticas de hexemonía, é dicir, como construyes, digamos, sobre que sostés o teu poder político.
como opera isto en Galicia, ou manifestacións como opera isto? Pois a través de unha serie de transaccións entre actores privados e actores públicos, de administracións e gobernos e cidadáns ou grupos económicos, etc., que van, digamos, que teñen unha serie, digamos, esas transaccións teñen todas unhas resultantes. Por que nos resulta tan chamativo que o caciquismo clásico, o tradicional, o caciquismo digamos, familiar, territorial, o caciquismo de parroquia, funciona e, ademais, ten un nivel de... funcionou durante moito tempo e sigue funcionando moito tempo. Cal é a función que cumple eso? Pois a función que cumple ese tipo de caciquismo, que é o caciquismo que fai que te contraten a un sobrinho, ou que te contraten a ti, ou que te fan unha obra diante da tua casa, etc., non é outra cousa que unha especie, o resultado dese tipo de prácticas non é outra cousa que a existencia dunha especie de estado de benestar bastardo. Vamos a chamarlle bastardo porque, digamos, non se asusta a legalidade, pero un estado de benestar. Que ocorre? Que mentre o estado de benestar o que fai é distribuir bens e servicios entre todos os cidadáns, máis ou menos, con un principio de igualdade de oportunidades, é dicir, todo o mundo temos dereito a que nos asfalten a rúa que pasa por dentro da nosa casa, todo o mundo temos dereito a que nos poñan un punto de luz e todo o mundo, diante dunha oferta pública de emprego, podemos concurrir, pois o que fai, digamos, o clientelismo tradicional, o clientelismo de parroquia, o único principio que vulnera é a igualdade de oportunidades. Non, pero é o único. Pero despois, o mismo efecto social sí que produce, porque contrata, achega servicios, distribúe bens, etc. E ese funcionamento, digamos, de estado de benestar subsidiario, enormemente discrecional, posto sempre ao servicio, digamos, do mantemento do que é a rede clientelar, que é unha rede fundamentalmente de adhesión política ou de adhesión personal, etc., digamos, surte de unha serie de bens a comunidades que de outro modo tendrían un acceso máis dificultoso, dando por feito que fundamentalmente, digamos, isto é todo o produto dunha carencia histórica de consolidación do que era o propio estado de benestar aquí. Por eso hai aquí esta mítica toda del cacique bueno. O cacique bueno é bueno porque te dá cousas, te chega servicios, te mantén, e o teu fillo foi becado para estudiar a piano en non sei onde, e o teu sobrinho está traballando na brigada forestal, etc. E todo eso é un tipo de relación económica, un tipo de relación social, construye a súa propia sociabilidade, pero é fundamentalmente tamén un espacio para a adhesión política da persona que te presta o servicio, e iso é determinante. Por tanto, nas transaccións, no xogo entre corrupción e clientelismo político, este é un dos elementos que a esquerda, por lo menos en Galicia, máis tempo nos costou entender por que se produce semellante adhesión, porque sustitúe unha carencia, digamos, do estado de benestar legal. Que máis resultantes de todo isto? Bueno, non vai existir moito, hai fundamentalmente o financiamento en negro. É certo que unha parte das transaccións económicas teñen un destino de enriquecemento personais dos comisionistas, dos actores que están aí, pero unha boa medida, outra parte da transacción económica, do diñeiro que se move por debaixo da mesa, pois ten como destino fundamentalmente actores colectivos, se son partido, se son fondos del varón del partido, del alcalde, etc. Por lo tanto, hai toda unha economía política de carácter subalterno, subversida, de unha maneira que explica moitas cousas. Todos os que fixemos unha campaña electoral sin ter un can, nos maravillamos da capacidade de movilización de recursos que teñen outros. Pois, bueno, como demostra o caso dos papeles de Bárcenas, en gran medida iso é porque iso non está na contabilidade de A nem na contabilidade de B. E outro dos elementos fundamentales, ou por menos elementos moi sintomáticos das transaccións entre, digamos, a parte política e a parte económica que se cita na corrupción, é iso que moitas veces se chama porta xiratoria. É dicir, personas que en momentos determinados son papeles relevantes no ámbito das administracións ou dos gobernos e que despois reaparecen como xestores de empresas as que previamente, de modo directo e indirecto, cos que contrataron servicios, e viceversa. Empresas que en momentos determinados son capaces de conseguir que o poder político coopte algúns dos seus activos directivos para asumir funciones
e por funcións de carácter político, é dicir, como técnicos ou como xestores públicos ou moitas veces como cargos públicos, e que se produce, digamos, despois tamén unha especie de, antes ou despois, un retorno de carácter económico por aí. Ese é outro dos elementos digamos, de como funciona a engranaxe entre a economía política e a economía das empresas, non? Todo isto, os produtos de todo este un marco de convivencia entre poderes que actúan, digamos, en metrópolis, a la luz, e poderes que actúan na sombra, como en Gotham. E iso é, digamos, o que Richard Sennett, un sociólogo norteamericano, cualifica como o anxo negro da cooperación, porque efectivamente son estrategias moi sólidas, porque entre os autores non hai competencia, sino colaboración entre eles. E aquí os ecosocialistas, que son xente así de cultura política colaborativa, tamén está ben chamar a atención de como existe esta outra forma de cooperación que fai que tamén a hexemonía política, a consistencia dos proxectos políticos, sobre todo que encarna a dereita, sean tan sólidas, porque efectivamente non é unha acción competitiva entre os actores, é unha acción moitas veces de carácter cooperativo. Nas eleccións, cada vez máis, e aquí tuvemos ocasión de verlo no 2009, non se presentan só os partidos políticos. Viuse con a gran ofensiva que se produciu contra o goberno bipartito do BNG e o Partido Socialista. Se presentaban partidos políticos, pero había xente que estaba en plena campaña electoral e concurrindo, e iso era unha gran corporación de intereses, na que había medios de comunicación, grandes empresas, corporaciones energéticas, constructores, etc. Todos eles, digamos, constituen, porque o modelo de competencia electoral que xenera todo isto, ainda que a súa expresión pública son os partidos políticos, en realidad o que está ocurrindo sempre é a presentación de grandes coaliciones con partes políticas, partes económicas e intereses sociais. Bueno, este era o segundo bloque así do rollo este que vos teño preparado, non vos preocupedes, non quedan 70 folios e iré rápido. Bueno, a terceira cuestión é que eu non son especialmente optimista sobre esta problemática por varias razóns, porque de alguma maneira para frenar isto a pregunta é que de basas, que cortalumes temos ou que contrapesos temos, non? E hai unha serie de cuestións que nos indican que os elementos disponibles na actualidade son claramente insuficientes, non? Unha boa parte das propostas que facemos e que están nos papeles tamén de ecosocialistas, digamos, son propostas autonormativas, que decir que nos decimos o que habría que facer son leis ou organizar as instituciones desta maneira, etc. Son as propias persoas que teñen, digamos, que levantar os controles contra a corrupción, os mismos que, en certa medida, están implicadas nesta dinámica que os excede como individuos en moitos casos, pero que é iso, non? Creo que era Coscullo era cando viu, que decía que el, polo que veía en el Parlamento, non estaba moi convencido de que ali pudese sair ninguna opción de redemocratización da sociedade española. Decía, de alguma maneira, hai un problema fundamental, porque temos todo un conxunto de normas de carácter legal, unha das máis manoseadas que todo o discurso antitransfugismo que está aí, que é un, digamos, ti te autonormas, ti faz a tua norma para xestionar o teu xogo político, etc. E que logo sabemos que, en definitiva, eses elementos autonormativos, sendo necesarios, porque son referenciales e bueno, establece a lei, pois parece que non son suficientes, non? Entón queda a posibilidade do control externo, non? Control externo que só se pode operativizar se se cumplen unha serie de normas e que, aínda cumpríndose, é bastante difícil de efectuar. Falamos da transparencia, fundamentalmente, facer, digamos, un marco de accesibilidade da información básica que permita controlar determinado tipo de prácticas nas administracións públicas. Falamos
obviamente da rendición de contas, da obrigatoriedade, digamos, de presentar os balances e facelo con periodicidade e o escrutinio dos cidadáns. E unha cuestión sobre a que non se chama demasiado a atención, pero ainda uns cuantos funcionarios na sala é obrigado, digamos, o que me gustaría chamar a profesionalización cívica dos propios gestores, non? Digamos, moitos na medida en que os propios profesionais de administracións públicas se sintan respaldados por unha acción, digamos, de carácter político para poder decir que non aos decisores políticos en determinadas cousas, eles poderán, digamos, tamén actuar como elementos de control frente a determinado tipo de prácticas desde dentro, que eu creo que na actualidade pois, o teño bastante difícil. Todos os elementos, decía antes, que non son en sí mismo, ningún deles son suficientes. Vou poñer un caso que é coñecido. Wikileaks foi o caso de maior transparencia informativa sobre a acción do goberno dos Estados Unidos, fundamentalmente, e ali se volcou, digamos, unha gran cantidad de información, unha cantidad brutal de información aos cidadáns. Non tuvo absolutamente ninguna consecuencia práctica, excepto que quen fixo a filtración, bueno, está na cárcel en Estados Unidos e outro está exilado dentro dunha embaixada, pero con todo o que ali salía, con todo ese cúmulo de informacións de como se move a diplomacia efectiva, das relacións baixo cordacaría, das relacións económicas, etc. Sabemos máis, pero iso non conmoveu absolutamente ningún tipo de acción. Por lo tanto, non chega a transparencia informativa e iso obriga a pensar quen son os que son capaces de convertir a información en acción. E esa é a parte, digamos, unha parte de que, de alguma maneira, iso que referimos como sociedade civil e que está enormemente debilitada para poder facer esas funcións. É dicir, en Galicia é moi evidente que iso pode facer a prensa. De todos os casos de escándalo que houve en Compostela, por poñer un caso, solo un está provocado por unha acción da prensa, que é o traballo que fixo José Precedo de seguimento do caso de Conde Roa, é a única cabeza que se corta esa. Todo o resto son un labor fundamentalmente producido con consecuencias das escoitas policiais, o que vai saindo. E máis, sabemos que unha boa parte de todo o que se podía contar sobre o Códice Calistino non se conta nos medios de comunicación, non? Está aí retido, porque aí tamén, digamos, non hai vontade na maior parte dos medios, ou faltan probas que, digamos, que acrediten algunha das cousas que se sabían respecto de todo o que había detrás do roubo, non? Por tanto, a prensa en Galicia, onde temos chiquicientas cabeceiras, pero son todas da mesma cepa ideolóxica, non permite unha acción, digamos, de control externo, ou por menos non permite ca intensidade que sería necesario. Estes días hai unha certa escandalera nas redes sociales e nos medios de comunicación, porque a Voz de Galicia non informa da situación delicada que atravesa Pescanova, entre outras cousas, porque un dos padróns da Fundación Fernández Latorre, que é o dono da Fundación do dono da Voz de Galicia, é Fernández de Sousa, que é o presidente de Pescanova, que é unha das persoas, digamos, que conduciu de modo absolutamente pouco transparente a situación prácticamente de quiebra de un dos maiores conglomerados da industria pesqueira e alimentaria de Galicia. Non se informa. Non se informa. É certo que se a Voz de Galicia vendera 2 millóns de periódicos en Vigo, non lle quedaría máis remedio que informar, pero como non vende apenas de 5.000 ou 6.000, non ten por necesidade. Pode perder lectores en Vigo, pero pode proteger a un dos seus. Por lo tanto, os poderes externalizados, os poderes de control que hai como a prensa, son pouco efectivos. Hai outras posibilidades que funcionan en outros países, que é a creación de observatorios cidadáns, que son os que van facendo seguimento e son os que fan informes. En outro ámbito, no ámbito dos dereitos humanos e as liberdades, pois a Amnistía Internacional é un modelo que podíamos reproducir para o control das boas prácticas nas políticas públicas. Alguén que se dedica a facer informes e de modo sistemático e riguroso e buscando fontes de primeira man
de funcionamento das administracións e poder facer denuncias, etc. Eso non o temos. Non o temos, entre outras medidas, porque a sociedade civil que temos é unha sociedade civil débil, en gran medida ocupada por esas redes de adhesión personal e política que crea o clientelismo, que fan, por lo menos en Galicia, que digamos están en conexión dos tipos de sociedade civil, unha que é máis autónoma e outra que é absolutamente subalterna respecto do poder político e, polo tanto, unha pode estar tensionada pola crítica, pero a outra vai estar tensionada, digamos, pola pasividade ou por amortiguar as críticas, non? E iso vemos moi ben nas redes sociais, cando se monta o papel gallinero, como se produce unha acción sempre de arropamento de protección, non? Mañá hai, creo que mañá hai unha manifestación para que liberen a Espadas, o concellar do Partido Popular, que está detido polo caso Manga e polo caso Pokémon, e vai haber unha concentración porque son os familiares e os amigos que se mobilizan, está deprimido, exactamente como el 99,9% das persoas que están na cárcel. Por lo tanto, funciona esa sociedade civil pasiva e eso resta oxígeno tamén o humo social necesario para que, por lo menos en Galicia e no Estado español tamén, existan institucións de modo independente que podan facer o seu labor frente aos poderes e, por lo tanto, frente ao poder, a única apoiatura que teñen calquer asociación, organización ou institución da sociedade civil é a adhesión e o apoio dos cidadáns. Por lo tanto, eu xa digo, non son demasiado optimista ao respecto porque vexo que os contrapesos, os contrapoderes que temos para poder enfrentar isto son francamente débiles. Como diría o final de Manuel Vázquez Montalbán, en isto non estamos nunha correlación de forzas, sino unha clarísima correlación de debilidades. Non temos, ou ben, porque a acción, digamos, autonormativa da xente dos poderes públicos cambia radicalmente, ou cambia ou non hai capacidade de controlar todo eso. Por lo tanto, hai este escenario que non presta para moitas alegrías. E vou xa buscando a saída de todo este embrollo que vos estou metendo. Hai outro elemento que me gustaría chamar a atención, que o fago brevemente, que é o seguinte: hai algo que crea química social e que fai que resulte inexplicable. Por que non se sancionan os corruptos? Por que electoralmente non se sancionan os corruptos? Outro día Fermín Bouza decía fundamentalmente porque o que funciona é unha adhesión á marca, non? Se o corrupto do Partido Popular, pois o Partido Popular o que fago é poño unha situación de estado de excepción, que é unha persoa, pero o partido son así. Se son do Partido Socialista, procedo de igual maneira. O partido ten máis de 100 e pico anos de historia, pode haber un desgraciado como Roldán, e o poño un estado de excepción, e poderíamos seguir con todos os demais. Ese mecanismo funciona, porque de alguma maneira o mal maior de unha acusación de corrupción non é contra as persoas, sino contra a organización política que ampara. E os electores, de alguma maneira, sempre, con mellor ou menor gracia, defenden a súa marca, creen nela, e ese é un problema aí do sistema. E do sistema que é un problema, hai un grau altísimo de fidelidade. Teñen que pisar moitos callos para que eso se acabe traducindo nunha acción, digamos, de abandono ou de cambio de lealdade política. Eso explica en parte as dificultades. Pero tamén explica outra cousa, que é unha cousa que son as modalidades de corrupción que hai. Hai un sociólogo de origen alemán que el o que fixo foi ordenou a corrupción cromáticamente. Entón, ele di que existe unha corrupción negra, unha corrupción gris, unha corrupción branca. A corrupción branca son esas formas de corrupción cotidianas que están absolutamente naturalizadas, que forman parte dos nosos entornos. Sobre corrupción branca, pois, chamar a un amigo para que te salte na lista de espera para que te operen. Porque existe un procedimento arreglado que a ti, a través dunha pequena acción
da petición dun favor, pois se resolve, non? Ou, mil cousas, non? Hai países onde esas prácticas están absolutamente naturalizadas e institucionalizadas, pensad en que nos países latinoamericanos o que lle chaman a mordida, o pago para xilizar calquera xestión de carácter administrativo, etc. Todo eso non é percibido como corrupción polas persoas que operan. Se lle decides a alguén que é corrupto porque chamou a seu primo que é médico en un hospital xeral para que pasara adelante, para que le hicieran unha revisión médica, seguro que se enfada, pero é unha práctica corrupta, absolutamente corrupta. Esas formas de corrupción branca están absolutamente extendidas e, digamos, están tan extendidas que son vistas como normais. Hai a corrupción gris. A corrupción gris é unha corrupción do que existe un certo debate, pero a percepción social que hai dos feitos que están aí metidos, hai partes importantes da opinión pública que non os consideran corruptos. Cando alguén lle manda un bolso a doña Rita Barberá, hai unha parte da opinión pública que dice os cargos públicos non poden recibir bolsos de buitón de 350 euros. Pero que pasa? Ela non fixo nada, a esos señores non lle deu nada. Todo eso constitúe unha serie de prácticas que efectivamente para unha parte da sociedade son criticadas, son debatidas ou son consideradas como prácticas de corrupción, e para outra xente non. En Galicia o catálogo dese tipo de prácticas é extraordinario. Aquí recordaredes, aquí hai varias persoas de Ourense que nadie se moleste, non? Pero en Ourense sempre ganaban as oposicións os fillos do Partido Popular, e había xente que decía que é normal, que están mellor estudiados e mellor preparados. Os máis listos eran do Partido Popular e, por lo tanto, quitaban sempre as oposicións. Digamos, eso que en cada outro sitio sería corrupción negra, en Ourense é percibido por unha parte importante dos cidadás e das cidadás como corrupción gris. E existe a corrupción negra sobre a que non existe absolutamente ningún xénero de dúbida. Si se produce, si se demostra, efectivamente todo o mundo di que o cohecho, o tráfico de influencias, o soborno son prácticas corruptas, pero só hai que demostrarlo. Na medida en que se manteñan por debaixo da mesa, na medida que non sean visibles, na medida que non sean desveladas polos pinchazos das nosas unidades de Guayar, eso non está. Todo este conxunto de cromáticos de corrupcións establecen demasiados colchóns, un elemento que amortigua moito o efecto digamos, do que sería a crítica política, a crítica social aos corruptos, non? Unha parte, eso, digamos, os protexe, non? E, por lo tanto, hasta que non se produza, digamos, tamén unha certa reacción do punto de vista da cultura cívica e que nós mesmos empecemos a etiquetar, a poñerlle hashtag a determinado tipo de prácticas, indicando lo que é corrupción e lo que non é corrupción, pois vamos a ter sempre un problema respecto deste debate. Bueno, como é de ser sometido no momento optimista respecto desta cuestión. Bueno, quería facer outras consideracións, pero xa vou ir deixando. Quería únicamente acabar facendo ese alegato da necesidade de unha política artesana para a esquerda. Antes vos mencionaba a Richard Sennett. Richard Sennett é un sociólogo que estudia unhas cousas rarísimas. Os últimos libros que está traballando, un oficio sobre os artesáns, titulase así, el artesano, o artesán, e outro se titula Xuntos. O Xuntos é lo digo porque por aquí hai xente dos ecosocialistas, que é unha organización política así de cultura cooperativista. Xuntos é unha análise da cooperación entre os diferentes, non? A cooperación entre os iguales é sempre unha cousa que é relativamente fácil, pero a cooperación entre os diferentes, que digamos que é o que plantexa, digamos, os proxectos políticos, conxeniar intereses moi distintos, é un elemento que ten, bueno, bastantes aristas, non? En Xuntos, Richard Sennett analiza iso. Pero en outro libro, é unha triloxía, que esta ainda non acabo, no Artesán, el fai unha reivindicación do artesanado, do traballo artesano. É unha serie de rasgos do traballo artesán que a él lle parecen culturalmente enormemente relevantes e das que eu
tamén creo que, se lle prestamos atención, son moi relevantes para facer política de unha forma desta. A ver, o que di Sennett e calquera de vos que coñece un artesán, que o que preocupa fundamentalmente o artesán está preocupado fundamentalmente pola calidade do resultado. Iso é o que diferencia absolutamente o mundo industrial do mundo artesanal. Facendo as cousas, os artesanos, aos obxectos, encaden un valor. E iso, de alguma maneira, iso incluso para o propio artesano, é o que leva a firmar a obra e, por lo tanto, a enorgullecerse dela. Outros elementos que o Sennett chama a atención é que o artesano combina dous elementos. Combina un elemento de carácter estrictamente material, traballa a man, por decirlo de unha maneira, pero tamén traballa o intelecto. Hai unha práctica de coñecemento e, por lo tanto, intelectual que está operando aí. A diferencia dos procesos industriales, onde esas dúas cousas adoitan a ir por separado, ou moitas veces por separado, que traballou nunha cadea de produción sabe perfectamente que non gastas unha neurona. No caso do artesanado, iso non. Además, ele di unha cousa que ten moita razón. Cando se produce unha disociación entre a práctica manual e a práctica intelectual, cando non ensayamos as nosas ideas, o que se resiente fundamentalmente é a práctica intelectual, non a práctica manual. E iso é un elemento que tamén me parece interesante. Esa combinación, digamos, da frase e da idea como elemento fundamental. A terceira cousa que di, e además aí fai de un xeito moi bonito, citando Marx decía que os artesanos son as persoas, o artesanado era a actividade productiva de formas. Sobre esas formas se engaden valores. E de alguma maneira ese elemento, digamos, está sempre posto, as cousas artesanos sempre son as cousas postos en conexión con unha comunidade que coñece. É xente que traballa desde a proximidade, con mercados próximos, etc. Por tanto, ese outro dos elementos, digamos, que Sennett destaca como elementos importantes. Dice, a política industrial é exactamente o contrario, deslocalizada e poder producir bens que se podan distribuir en calquera outra parte. Os outros elementos, fundamentalmente así que el destaca do mundo artesanal, é que o mundo artesanal é un mundo no que se resolven problemas e se atopan novos problemas. Digamos, as solucións técnicas están sempre ensayándose, porque xente que lle gusta a música e saben como foron xenerando e como van sobre as pezas anteriores se van encaixando novos coñecementos, porque resolver unha cousa deixa aberta outras cousas. Digamos, ese proceso gradual, progresivo de mellora é un elemento moi consustancial das prácticas artesanais, e que non está presente no produto industrial, porque o produto industrial o único que quere, digamos, é a consecución do obxecto. Unha das cousas que teñen todos os procesos industriais, que denuncia tamén Sennett, é que os produtos tenden, cando existe un sistema de monopolio de producción, o que tenden é a producción a desvalorización crecente da calidade do produto final. Antes aquí estábamos falando das compañías telefónicas e vemos como cada vez, digamos, a prestación de servicios son moito peor. En definitiva, el valora moito a figura do artesán, e diréis que ten que ver todo isto coa corrupción, Dios mío, como unha persona implicada cas cousas que fai. Por que creo que temos que reivindicar esa condición para enfrentarnos ao tema da corrupción e o clientelismo político? Porque temos que reivindicar a necesidade dunha esquerda artesana? Fundamentalmente porque polas cousas que nos di Sennett. Primeiro porque nos está interpelando a necesidade de unha frase e unhas ideas. A esquerda podemos chegar á conclusión de que non é corrupta, podemos chegar a esa conclusión, ou que hai unha parte importante non é, pero non fai da anticorrupción unha práctica política. Vou poñer un exemplo así que non é nada escandaloso. Se entrou a gobernar moitos concellos despois de décadas de moitos anos de goberno do Partido Popular, e non hubo ningún dos gobernos, nin do PSOE, nin do BNG, nin de outras forzas políticas, que encargaran unha auditoría.
Ningún. Cando o goberno bipartito comeza a gobernar a Xunta de Galicia, non hai unha auditoría a fondo das contas. É dicir, ti non podes ser corrupto, pero ti non practicas anticorrupción. Porque se practicaras anticorrupción non deberías heredar eso. Deberías proceder, digamos, para establecer, digamos, un kilómetro cero de limpeza. E, por lo tanto, eu creo que é un dos elementos importantes. Si non hai praxe política, o que se resinte, como decía Sennett, dos artesáns, é a práctica intelectual. Se non hai unha práctica política activa de anticorrupción por parte das organizacións da esquerda, o que se resinte fundamentalmente é o seu discurso político sobre anticorrupción. O que máis debilita o PSOE é que eles tamén tiveron casos de corrupción. Pero que non, aparte que teñas casos de corrupción, é que non se nos recorda ningún caso onde o PSOE actuase contundentemente contra as prácticas corruptas. Eu creo que ese é un dos elementos importantes. A segunda cuestión que chama a atención é que nos, di el, os artesanos o que fan é producir novas formas. As novas formas en política son fundamentalmente novas formas de empoderamento, de darle poder a xente que non o ten, ou de socializar o poder que existe. En todo o tema da batalla da corrupción, da vigilancia dos dereitos cívicos, das libertades e todo eso, a esquerda non tende a transferir poder para que ese traballo se poda facer desde a sociedade civil, desde os agentes sociais. Todo o debate sobre a corrupción se volve dentro da esfera do político, da esfera das institucións, e hai un pouco, digamos, moi pouca transferencia de capitais políticos ou de coñecemento, etc., para consolidar que vayan surdindo desde a sociedade civil entidades que de carácter independente ou medios de comunicación que podan facer ese labor de control e fiscalización. Por lo tanto, necesitamos unha esquerda que cree efectivamente novas formas para a participación política, novas formas para o empoderamento e novas formas tamén para socializar coñecemento que permita á sociedade, digamos, armarse tamén frente ás prácticas de corrupción, aos procesos de desdemocratización, aos procesos clientelares, chamadlle aquí. Todo isto funciona se produce, como decía Sennett, os artesanos, se produce en conexión cunha comunidade de proximidade. Hai unha práctica absolutamente... Hubo un tempo que as organizacións políticas organizaban comunidade, eran espacios de socialización. Os partidos socialistas de finales do século XIX ou principios do século XX pues tiñan o século ciclista, tiñan o seu Ateneo, a súa biblioteca, tiñan os coros e danzas, etc. Eran elementos generadores de comunidade, de sociedade civil. Ese elemento desapareceu totalmente da fasquía e da caracterización das forzas políticas. Decía outro día, así un pouco provocadoramente, Fernando Bozabey, que os partidos políticos de principios do século eran circenses, non? Porque todo era un gran espectáculo de masas e de movilización, e as bandeiras e os desfiles e as carapelas e tal. Pois, sin ser circense, esa forza da esquerda como forza que xenera comunidades e que convoca comunidades e que axuda a que eso teña unha existencia autónoma, a mí me parece que é un dos elementos importantes. Bueno, o militante de esquerdas ten que ser artesano no sentido de que debe ser unha persona que este implicada nas cousas que fai. Non hai outra conexión posible coa comunidade. E sobre as cousas que facemos temos que adicionar valores, como os artesanos, que lle meten, digamos, unha carga cultural. Non sobre as cousas que facemos tamén temos que adicionar valores, que é unha práctica que non é moi habitual, digamos. A práctica militante moitas veces non vai acompañada, non está Manolo Díaz por aquí, pero ele podería explicarlo un tanto. Hai un conxunto de valores que nós non facemos expreso. Xa que estamos nesta casa, pois, efectivamente, a esquerda son forzas cooperativistas que valoran, digamos, as relacións horizontales entre as persoas, o face to face e toda unha serie de cousas, e logo, cando vas a ver, realmente as nosas prácticas dentro dos nosos campos políticos de proximidade son competitivas, non colaboramos nin que nos maten de ninguna maneira, a horizontalidade queda para os domingos, cando vamos ao campo, creemos nas estruturas verticales, etc. Por lo tanto, nas formas que produzcamos, de alguma maneira, ou levan adicionados valores, ou se non vai ser moi difícil de combatir. Isto ten que ver no terreno da corrupción
con que hai que ser, a esquerda ten que ser cotidianamente, activamente militante nas cuestións que afectan a corrupción blanca, porque senón non hai capacidade de movilización, ou por menos unha parte de enerxía de movilización dos actores sociais da sociedade civil se perde. A esquerda traballa en procesos de mellora, como traballan os artesanos. Acabo xa, al solo levo 2 horas, tens que disculpar. Hai unha... A Scheler decía que unha boa parte, durante moito tempo, a esquerda que se preocupaba era de satisfacer as necesidades expresadas, non? Iso, digamos, foi a práctica da socialdemocracia, pois, a protección, traballo, servicios educativos, etc. E que había toda unha serie de... En ese proceso de satisfacción das necesidades expresadas, a esquerda non era capaz de xenerar novas necesidades, non? E toda unha serie de novas necesidades vinculadas a determinado tipo de valores, ao avance de determinado tipo de dereitos e liberdades, etc., que de alguma maneira quedaban sepultadas con esas boas prácticas de atención das necesidades expresadas. En gran medida, en este momento, estamos nun escenario onde hai moita xente que efectivamente no día a día ten que satisfacer as súas necesidades básicas. Unha das barreiras fundamentales, unha das líneas máis críticas que ten os ciudadanos é a parte das condicións materiales da súa condición de ciudadano, sin traballo, con dificultades para pagar as hipotecas, con unha crecente mercantilización de servicios básicos, sean educativos ou sanitarios. Moita xente vai estar demasiado preocupada por sobrevivir ou por manterse vivo e vai a abandonar, non se vai a conocer unha desafección por causas de carácter material, non? E, por lo tanto, eso vai a convocar ou convoca xa ten que convocar unha boa parte dos esforzos da esquerda. Se non somos capaces de crear estrategias desde o social, desde o comunitario, que podan compensar a esa pérdida, digamos, de calidad de vida ou o dano que están recibindo moitas persoas nas condicións materiales de vida, esa xente van a ser actores sociais ou políticos pasivos, non? Outro día, a CIGA, por exemplo, poñía en marcha a creación dun banco de alimentos para os seus afiliados. E iso, bueno, pode decir, hombre, isto non pode fazer fora dos afiliados, pero, bueno, en calquera caso nos está dando unha pista respecto de como hai unha parte, hai que facer, digamos, determinado tipo de accións que recordan moito, por outra parte, o que facían os sindicatos e os partidos a principios do século, de crear tamén a súa comunidade e crear rede social de protección, etc., e non deixar a xente en situación de desamparo. Por lo tanto, eses procesos de melloras, atender inicialmente as necesidades satisfeitas e apuntar outro tipo de necesidades moito máis radicais, eu creo que é outro dos elementos que de alguma maneira nos convoca a necesidade desta, por chamar de alguma maneira, desta esquerda artesana. Bueno, hasta aquí cheguei eu, podía seguir falando, pero a próxima vez é mellor con 3 ou 4 preguntas.